Para coñecer algo non hai como ir ata o fondo do asunto. Un grupo de alumnos do Colexio de Tremoedo visitaron esta mañá a adega de Agro de Bazán. A excursión serviu para coñecer como se cultiva e elabora o viño e incluso para aprender un chisco da historia vitivinícola da nosa contorna. Antes utilizaban unha prensa de madeira e agora unha de metal. Estuvo explicando se a cepa estaba podre ou non. E tamén como se recolleu o viño, un pouquinho. As uvas ponse de color roxo ou violeta. Que se podría fabricar con uvas e que tamén se metían en as cosas de allí. Eu sei pouco do viño, pero normalmente o fago na casa con meu pai. Que poden leválo en caixas hasta China, Japón e moitos países. Cando está delante das palas que he visto a súa extensión e era grandísima. Eu non sabía que había tixeiras que funcionaban con batería nin motoserras. Había unhas tixeiras que iba por batería e outras as normales. Eu sempre de fun o vino e me lo he pasado moi bien. E tamén o pasaron que ata se animaron a deseñar sobre o papel a súa propia botella de viño. Mesmo aproveitaron para poñerlle nome ao seu produto. Se chama Gran Ambar. Uvas. Eu decidí no chamarse Martiño. Viño Cocoro. Vino de aceitunas. Pro e mega pro. Segundo explican dende o colexio, a visita a Agro de Bazán serve para que os cativos se empapen da cultura vitivinícola da zona xa dende ben pequenos. Para que coñeza un poquinho a cultura do viño e que está tan arraigada na nosa zona. Xa visitaron a zona das Parras e todo iso, agora vanlle falar un pouquiño de como é o proceso do viño e logo pois van a ter unha degustación sen alcohol. A xornada serviu tamén para que os rapaces aprendesen un novo concepto enoturismo, unha palabra descoñecida para moitos que a partir de agora xa pasará a formar parte do seu vocabulario.